As expectativas xa non eran moi optimistas, pero esta primeira xornada da campaña da Vieira confirmou o peor dos escenarios. Non hai apenas recurso, polo que acadar os topes, fixados en 35 kilos por tripulante, foi misión imposible. Os barcos que están chegando din que Vieira que hai moi pouquiña, casi nada, chegou un barco con 4 kilos, outro con 8, as perspectivas son que na zona esta que non hai, incluso están dicindo que os barcos de Cambados, que son barcos que están afeitos a traballar nas zonas estas de aquí de dentro da ría, tamén estaban dicindo que daban 2 lances e que marchaban algún xa. A diferenza do pasado ano no que se estableceu un plan único para Rianxo e Cambados, nesta campaña a Confraría Rianxeira conta cunha empresa para o eviscerado e posterior comercialización. O ano pasado chegáramos a un acordo, malo que en últimas horas a Consellería dixonos que había que facer un plan polo tema da descarga, e eu por non deixar a empresa non a tirada, pero bueno, non deixala sin produto, nada, fixemos un pato con Cambados, que era un 70-30, 70 para cá para Porto de Cambados, 30 para a empresa. A empresa aceptou e fixemos un plan único xa. Este ano a idea non é romper, como se está escoitando o sector, senón que é darlle opción aos barcos de Rianxo que queiran descargar aquí, que poidan descargar aquí. Esa era a intención solo. Vamos aos mesmos kilos, as mesmas zonas de traballo, vanse traballar igual e todo, pero bueno, estamos vendo que o principal que é o produto non hai. A pesar do prezo establecido de 6,25 euros por kilo, a escaseza de recurso non fai rendible a actividade, polo que algunhas embarcacións poderían optar xa por cambiar o voo de vara, onde as capturas de volandeira deixan maiores ingresos. Non é rendible porque non cubre os gastos que ten o barco, e moitos barcos preferen cambiar outra vez para o voo. A volandeira estaban acollendo, así ao largo do día estaban acollendo, e co precio que tiña facían un sueldo, non é que fagan moito, pero un sueldiño facíano ben.